A identidade dun territorio vai máis alá dos cambios que se recollen nos mapas. Aquí en Galicia topamos varios exemplos, varios como o da Ponte en Ourense ou Bouzas en Vigo. Noutrora foron concellos independentes e seguen a manter un sentimento propio. Cruzar esta ponte romana hai máis de 80 anos supuña cambiar de concello. Na marxe dereita do Miño estaba o municipio de Canedo. A ponte era máis daqui, era máis nosa, porque o fialato estaba lá no fondo. Pero aquí estaban os almacéns todos de patatas, de cereal, de todo. E, bueno, iso dáballe moita importancia. E o ferrocarril. Unha infraestrutura estratégica que marcou a identidade deste territorio. En 1943, o Concello de Canedo fusionábase co de Ourense. Esta etapa de sumidoiro é un dos poucos vestixios que quedan daquela época como municipio independente, ademais do sentimento de pertenza de moitos dos seus veciños. Mira ti, o Concello Independente, estos son entroidadas nosas, bueno, nos facemos moito entroido, pero realmente sí hai un espírito entre a xente que todavía perdura. A cruzar a ponte sempre dicimos, vamos a Ourense. Os pontinos somos pontinos. Unha personalidade propia que reivindica tamén Bouzas foi Concello Independente, co mar como fonte de riqueza e identidade ata 1904. No ano 1902, Colla decide desagregarse de Bouzas e unirse á cidade de Vigo. Non? Nese momento, Bouzas queda con menos poboación, con lo cual termina anexionada á cidade de Vigo. E aí empeza unha relación un pouco de amor e de odio. Non? O paso do tempo non impediu que conservara a súa esencia. Que nos conocemos todos, es como se fora un pueblito pequeño en Vigo. Intentamos que a xente non se esqueza da historia que ten Bouzas. Eu sigo dicindo que é unha vila, aínda que sexa un barrio. Unha vila con alma propia que soubo crecer sen esquecer a súa identidade.